a Xunta de Galicia informa de que as microempresas do rural poderán solicitar ata o 21 de setembro as axudas correspondentes para implantar as novas tecnologías no seu modelo de negocio. A Xunta destinará ata o 2014 un total de 1.323.000 euros para subvencionar estas situacións. Estas axudas están dirixidas a empresas de menos de 10 empregados e autónomos dos principais sectores de transformación e comercialización de produtos do rural o presuposto está destinado ao equipamento tecnolóxico e a instalación de hardware e software específico como a programas para o traballo en rede, facturación, contabilidade, deseño específico e comercio, etc. As empresas que desexen solicitar estas subvencións deberán ter o domicilio fiscal en zonas rurais de Galicia, así como a contrato de conexión a internet ou estar en disposición de dispor del antes da data límite de justificación da subvención. A porcentaxe da axuda será de ata o 50% do investimento subvencionable, cun máximo de 30.000 euros por beneficiario. Esta medida é posible grazas ao convenio asinado o pasado mes de abril entre a Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia e a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, que achegará o importe de 1.323.000.000 millóns de euros no período 2012-2014. O objetivo desta medida é fomentar a mellora da competitividade das empresas destas áreas, un aspecto que consideran fundamental a innovación e o progreso do rural. Os interesados poderán atopar a información e documentación necesaria na página web da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural no apartado de liñas de axudas ou chamando ao 981 54 73 82.